Ola, bos días a todos e todas, bos días como sempre a Ribeira en esta dación de contas que cada día pois ten novedades que nos gusta dar a conocer a todos os nosos veciños, como no capítulo de agradecimientos unha semana máis a Xunta de Galicia que onte nos facía chegar 400 mascarillas, 5 pantallas, 3 pares de caixas de guantes, e por outra parte o que eran 10 batas, o noso agradecemento semanal polo tanto a esta administración. Por outra parte non nos cansamos de chamar a responsabilidade individual, pero responsabilidade daqueles sectores que se empezan a incorporar na súa actividade nas fases nas que nos toca ir vivindo. Onte tiñamos que chamar atención a través dun requerimiento a un establecimiento de hostelería por non respetar horarios de terrazas, polo tanto, vamos a ser estritos no cumplimento de repetirse a sanción, lóxicamente, vai a ser adecuada a este incumplimento. Por outra parte, decir que hoxe se daba o visto bo a cumplimentación da documentación do que ten que ser a subvención a Cáritas parroquial do ano 19 de 12.000 euros, o cual creemos que chega nun momento moi interesante, un momento que sin duda vai a servir a esta asociación que colabora con todo o que é o dispositivo asistencial do Concello de Ribeira. Por outra parte, decir que vais a dar de baixa en estos momentos a todos os abonados do complexo deportivo da Fieiteira, que sen ningún coste pois se podrán ir reintegrando en fechas posteriores ao que é este complexo, sin que teñamos o coste de que é matrícula durante este período do ano 2020. Por outra parte, decir que o 1 de xuño vaise a abrir con cita previa ao que é o teléfono do complexo deportivo 981-873646, porque vamos a abrir con cita previa o que é a musculación e cardio. E por outra parte, hoxe temos un pleno moi importante no Concello, un pleno que ten que ver ca aprobación dos presupuestos, ca aprobación dun crédito extraordinario, que en definitiva o que ven é a cubrir o Plan Reactiva Ribeira, un plan que firmamos 4 partidos de esta corporación, todos os que quixeron non só participar, sino firmar, porque todos estuveron invitados desde o primer momento, pero que xa se sumaron 15 asociacións. É dicir, en estes momentos o que pretendíamos é que todo o texido social, económico e políticos deste Concello estuvera representados en este plan. Así podemos decir que se firmaron esa adhesión á Asociación de Empresarios de Ribeira, que, como saben, engloba a comerciantes e hostelería. Por outra parte, as cofradías máis importantes, a de Aguiño e a de Ribeira, o que é o sector máis importante do noso municipio, é dicir, a Lonxa de Ribeira, o que son as dúas asociacións no ámbito social máis importante, como é Cáritas e ICE Renovación, o que é a asociación ou as asociacións máis numerosas deste Concello, como a Asociación Española de Loita contra o Cancro e a Asociación Amas de Casa de Ribeira, as dúas asociacións senlleiras tamén no ámbito do traballo da discapacidade en todos os seus ámbitos, como é Ámbar e Amicos. Por outra parte, todos os partidos que se teñen presentado a estas eleccións e que non tuveron representación na corporación, estou a falar de IPR, estou a falar de Ciudadanos, estou a falar de Compromiso. E por outra parte, as dúas centrales sindicales que teñen representación no Concello, no que é os seus órganos de defensa dos traballadores funcionarios e ben dos traballadores laborales, o CESIF e comisións obreiras. Por lo tanto, 15 asociacións que prácticamente engloban ao que é o texido social e productivo deste Concello. Hai moitas máis, efectivamente, que esperemos tamén que, se é o seu deseo, se podan apuntar, pero basicamente quixemos poñer esa adhesión, e eles así o quixeron, as máis representativas, porque o resto das asociacións sin duda tamén están integrados en algunha das que teñen firmado. Por lo tanto, a satisfacción de todos os partidos da corporación que firmamos ese plan de reactiva, porque ao final é o que quixemos que fora, que é un plan de todo o Concello que vai a servir para axudar a todo o Concello, a todo o seu sector productivo, a todos aqueles en peligro de exclusión social,
social, aqueles que tuveron que pechar os seus negocios, etcétera, etcétera. Así que moitas gracias a todos estes colectivos e, como sempre, a partir de ahora ven unha etapa que non é de que os demais anden a vigilar, que non é fácil o control. Así que só hai unha norma que é a que se pode aplicar e a que pode facer que sigamos polo bo camiño, que é sentidiño. Ánimo a todos, arriba Ribeira, ánimo a Ribeira. Sí, ya. Juegos populares.